Nunha xuntanza mantida esta mañana lonxa, na que tomaron parte varios patróns maiores e representantes de distintos colectivos e asociacións vinculados ao sector da pesca e do marisqueo. A voceira do BNG e candidata á presidencia da Xunta, Ana Pontón, deu a coñecer as propostas da súa formación para este sector, segundo ela, estratéxico para a nosa economía. Así, comprometeuse a levar adiante un plan de recuperación das rías para reverter a perda da productividade. Poñeremos en marcha un plan estratégico de regeneración das nosas rías con recursos da propia Xunta, pero reclamando tamén a implicación tanto do Goberno central como das institucións europeas para poñer en marcha unha política que regenere toda a capacidade productiva das nosas rías, que aposte pois, porque hai que controlar os vertidos, que hai que reducir os vertidos nas nosas rías, que aposte realmente pois porque poñamos en marcha unha maior capacidade productiva, por exemplo, coa creación de hatcherings públicas ou mixtas coas confrarías e que sexa realmente unha actividade importante e fundamental. De chegar á presidencia da Xunta, tamén anunciou a creación dun seguro público para cubrir as eventuais perdas da produción marisqueira e un consorcio científico de estudo e coñecemento do mar. Nos creemos que en Galiza temos que ter o maior centro de investigación de toda Europa e que podemos facelo se creamos un consorcio con todos os organismos públicos, con todas as universidades, destinado precisamente a investigar que está pasando no noso mar e a que sexa un instrumento servicio da conservación e da mellora do noso medio natural. Outra das súas propostas estrela será a creación dunha sociedade mixta comercializadora para a promoción e venda dos produtos pesqueiros e marisqueiros, apostando por unha marca de calidade. Nos vamos a poñer en marcha unha comercializadora mixta entre Xunta e produtores para que o produto galego pois, teña máis vías de comercialización e que, ademais, quen vai ao mar que fai o traballo duro teña maiores rentas. Imos a apostar por unha marca de calidade que singularice o produto galego, garantizando que o que chegue ao mercado con esa marca sexa realmente producto que saia das nosas rías e creemos que esta é pois, unha cuestión clave para o futuro. Por último, tamén anunciou a prohibición de todos os proxectos de eólica mariña, ao entender que sería un golpe mortal ao sector.